Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Dime xente, vídeos, estuve mal, hostia, estuve 15 días jodido, Ahora que xa saliu a enfermedade pública, saliu na tele porque tuve que ir a un especialista e todo, hostia, dábame por... Cando me viñan as facturas ao fin do mes, así, do gasoil e da luz que subiu, daba por rascar a cabeza, estresado, empecé a rascar todo e saían uns ranos. Eu pensei que era estrés, de que, claro, como está se pondo todo tan caro, e casi non chegas a fin de mes, o autónomo e a empresa, empezas a rascar a cabeza. Eu pensei que era estrés e nada, ao final era a viruela esta do mono, hostia. A viruela do mono, cuidado, Ao final é unha enfermedade. Ao final non importa que somos especies nada, ao final era unha enfermedade. Eu pensando que era, porque estaba preocupado que non chegaban os cartos fin de mes. E era a viruela do mono, empezas a rascar así a cabeza. Rascar anches granos, cando te empezan a vir as facturas, empezas a rascar a cabeza. Cuidado, e de vez en cuando vas para a cama, que foi cando notei eu, empezas a facer así, tipo chimpancés, aí é cando notas que é a viruela do mono. Está pasando aos autónomos e ás empresas. E tamén que pasa, porque hoxe saliu aí publicado que os que están cobrando axudas, cuidado, os que están cobrando axudas, tamén lle saliu iso. Como é que en vez de rascar a cabeza, rascan os huevos pola parte de abaixo. Ahora están rascando seguidos e saen de granos. Ben, cuidado porque sei que tamén non lle chega o que lle pagan de axuda, non lle chega para sobrevivir, A viruela do mono, acordaivos, Os autónomos dache por rascar a cabeza e soplar. Os que están cobrando axudas e bajos, dalle por rascar os huevos, porque co que cobran de axudas tampouco lle dá para vivir. Chámase viruela del mono, A vida dura é máis que se vai por.